Damin sempre de noite va, llame a Madalena. Perdín a vista querida, a prenda que máis valía, non me queda que perder astra que perda a vida. Como sen saber que como e astra non son reparado, que a miña fame non compre distinguir o bon do malo. Vou gañando meu panciño, facendo mofa de min e as miñas vaguas por viño, miña dor por violín. Veñan, señores, e escoiten, farei que esquenzan as vaguas, que eu sei os cantos mellores, as historias máis estranas. Morrerei calquera noite, que a miña noite máis clara cais no cumio dun monte, os corvos faranme a cama. Moitas grazas. Como ben dixo Lois antes, os cegos e as cegas que andaban polos camiños e polas feiras aquí en Galiza, pois tuveron unha importancia tremenda, porque aparte de noticiar os crimes ou as historias que acontecían pola contorna no que les traballaban, pois tamén eran portadores moitas veces de instrumentos que, grazas a eles, chegan ata o día de hoxe e que podemos velos, tal e como estades vendo esta zanfona, ou como cando veñan Pablo e Branca, que tamén traen a súa. Únicamente comentarvos, por curiosidade, que a zanfona seguramente xa a coñeceredes, pero que a zanfona é un instrumento que ten cordas e antigamente estaba moi relacionado a fabricación de instrumentos coas granxas de cabras ou coas granxas de ovellas ou coas granxas de porcos, porque coas tripas das ovellas e coas tripas das cabras e dos porcos facíanse as cordas para poder tocar os instrumentos. É dicir, que a gandeiría e a música estuveron no seu momento moi relacionados, aínda que hoxe grande parte das cordas son xa de materiais sintéticos que hai. Mesmamente, os cegos e as cegas, a pesar de non ver, eran quen de contar historias e ir, por así decilo, en contra do que estaba establecido. E explícome, vou cantar agora unha canción onde nesta canción collen infraganti ao cura deitado cunha muller, cando os curas predicaban que eles mesmos non podían deitarse nin facer o amor con ningún home nin con ningunha muller. Entón, os cegos ousaban meterse con eses homes que eran, por así decilo, moi tidos en conta socialmente e que era complicado naqueles anos o poder cantar
en contra, por así decirlo, do establecido. Decir que o que os curas tuveran mulleres, houve un bispo aquí no século XVII que pasou por toda a súa diócese de Mondoñedo, parroquia por parroquia, e viu que certa do 70% dos curas estaban amancebados con mulleres e que facían o amor como a calquera ser humano. Entón, intentou poñer coto a esa cuestión, pero non deu levado a cabo a súa cuestión. Vamos cantar este romance. Indo eu onte para a feira como sempre acostumbraba. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nana. Ia vender unhos bois e esqueceuse maguillada. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nana. Volvín a casa por ela, topei a porta pechada. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nana. Entón o home pregúntalle a muller desde fora: ábreme a porta, María, ábreme a porta malvada. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nana. A muller contesta desde dentro da casa: como chei de abrir a porta si estou facendo a colada. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nana. E entón o home xa se deu conta do que pasaba e contéstalle: a colada que ti faz estar co cura na cama. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nana. Moi ben, nos tempos que corren, sabedes, supoño que no cole ou no instituto se comentará, que está o mundo convulso e que hai moitas guerras e que ven isto a conto de que tamén os cegos, no caso da guerra civil que aconteceu aquí no Estado, no ano 1936, que houbera o golpe de Estado de Franco, pois había moitísimas persoas que non se atrevían a cantar isto que vou cantar eu agora mesmo, porque, en todo caso, era unha forma de denunciar ou de ir en contra de que se estuveran cometendo os asasinatos que se estaban cometendo, como se están facendo hoxe en Gaza, e as guerras como a de Ucrania, que tamén están sangrando moitísimo a moitísimas persoas e a moitísimas familias. En todo caso, os cegos tamén, para contar as súas historias, acompañábanse de unhas ilustracións que iban ilustradas en tela e que axudaban a que a letra fose mellor entendida. Entón, temos aquí a unha persoa que nos vai axudar, que se vai subir a unha silla non para tirarse o chan de cabeza, senón para estar un poquinho máis alta. Ponte no medio, mellor, hacia o medio, e que así, non te poñas moi para diante, senón os de diante non te van ver. Un poquinho para atrás. Aí, eu creo que aí está ben. Entón, o traballo dos cegos, o importante tamén era que eran quen de crear traballo, porque os cegos, cando iban ás feiras, levaban estas historias que eu estou cantando, as levaban imprimidas en papel, en papéis de cores, e vendíanas nas feiras. Por eso hai moitas veces que a esta literatura se lle chama literatura de cordel, porque os cegos penduraban cunhas pinzas nun cordello entre carballo e carballo
todas as letras que vendían ás persoas. Ten moito que ver este co ensino tamén, porque en moitas desas pliegos de cordel houbo moitísima xente que aprendeu a ler porque os periódicos non chegaban ás aldeas como chegan hoxe en día. Entón, pois é importante... Súbete, aí, non callas, Un aplauso para ela, que se veu perfectamente. Bueno, e agora, quen o teñen que ver son os do público. Aí está. En un pueblín dos Ancares, Ontamiento de Candín, o 18 de agosto rodearon Villa Sumir. Mataron a un compañeiro que Ismael se chamaba, y estando en el corredor 4 tiros le disparan. El teniente que traían, mira, será criminal, lo manda bajar para abajo y acábalo de matar. Mira, serán criminales y asesinos, prenderán o do cabalo con los reñones partidos. Yo pásalo por Pereda del caballo se cayó, 2 dentes da su boca, solo uno le quedó. Yo pásalo por Taín, toda a xente choraba, non sendo os de Simón que o velo morto cantaban. Y aquí se acaba la tinta, aquí se acaba o papel, aquí remato a historia do compañeiro Ismael. Moitas gracias.